Pois moi boas, eso primeiro de todo. Ademais, hoxe, querida audiencia, querida xente que nos escoita, gustaríame pois imaginarvos tumbados no sofá ou na cama despois dunha comida copiosa, pois xa ter o bandullo cheo, cumprido, e dormitando así un pouquiño. E se dormitades e deixades de escoitar nos momentos nos que a cagamos ou decimos unha tontería, pois mellor que mellor. Hoxe comezo co asunto que máis preguiza me dá. Así xa podemos eliminar da barallada este temiña e dedicarnos a asuntos máis productivos. Porque outra cousa, Martín, está claro que non sabemos facer. Feijóo responsabiliza a más teclado predictivo. Aí poder meter o que queiras, pero eu vou falar dunha cousa especificamente. E é que tras descubrir que na Lei CELA de Educación do Goberno Estatal elimina o feito de que se determine unha lingua vehicular por parte do Estado, ou seja que cada autonomía decide a lingua vehicular da súa educación, pois houve xente que puxo o grito no ceo. De feito, en Robledillo de Moernando, provincia de Guadalajara, están hoxe preocupadísimos. Teñen ali, hubo unha xunta veciñal, está o concello moi preocupado. De feito, hai unha campaña, xa foron polas casas tranquilizando a xente, porque están moi preocupados por cal pode ser a lingua vehicular que teñan os nenos de San Joan da Vilatorrada, ali na provincia de Barcelona, non? Están moi preocupadísimos, xa como xa destaquei. E o noso presidente, señor Feijóo, recentemente renovado con maioría absoluta, volve ao 2009, onde fixo unha campaña para devolver o goberno ao PP, que como eles o conciben, unha campaña bastante sucia, e acusando de impor o galego ao bipartito, non? Aquilo que despois non volveu a utilizar, porque creo que se deu conta de que non é a mellor estrategia. É por min que a siga mantendo, se iso implica que lle desgaste o goberno, pero vamos, que o de argumentos falsos, pois xa que lle deixa a Vox, polo menos, xa que fagan o ridículo, pois os que xa viñeron a facelo, a política, non? Pois eso, que sigan esta estrategia se quere, a mentirlle a xente e a deixar fora da educación a lingua galega. Bueno, nós seguiremos aquí, como dicía eu antes na proba que veredes en Twitter, falando galego así aos poucos, Nós realmente fora deste programa non falamos galego, pero aquí, en De Parola, no voso podcast favorito, sí. Así que imos cun novo programa. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jacome, sí. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta y que vayan a tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¿Qué tiño que decir? Moi ben, pois agora, xa que quitamos esta noticia do medio, que xa, por mí non a volvemos comentar, porque xa de repetirse moito, imos comentar algunhas outras. Que comece Martín, como sempre, ca sintonía. Que pasou aí, Martín? Contanos. Bueno, que me gusta a min destacar noticias nas que sae Jesucito Vázquez. E que decía Faro de Vigo a final desta semana? Bueno, pois destacaba unha frase súa na que decía que hai voces que din que Villarino é escuro e non nos podemos fiar del. Falamos tamén, no nos diario destacaban a recente polémica, entre comiñas, de que Estrella Galicia en catalán sí, pero en galego non, referíndose a unha campaña que en catalán sí que está escrita en catalán, pero aquí en Galicia, pois polo que sexa, non. Bueno, estamos en novembro,
hai un par de días pasou o 13 de novembro, e que pasou o 13 de novembro, como se fixo eco en pois, moitísimos medios, pois que a catástrofe do Prestige cumpliu os 18 anos. Das agresións a fotoxornalistas á manipulación na TVG. Luz europea sobre as ameazas á liberdade de información en Galicia. Esta é a noticia que publica Paraza.gal. Estábamos, se non me equivoco, no mes de setembro, cando se anunciaba que os Franco tiñan que devolver pois algo que non era seu, que se atopa en Sada, pois moitos medios fixeronse eco de que, bueno, intentan retrasar e impedir pois canto máis tempo lle sexa posible mellor, tiñan que deixalo para entregar o 10 de decembro e pois andan aí para que eso non pase. No xornal público de Portugal, acordo co Xaga nas Azores divide antigos líderes do PSD. Algo similar aconteceu nas Azores, algo similar ao que aconteceu en Andalucía fai, penso que 2 anos xa. E por último, pola miña parte, bueno, hai uns días víamos como un cruceiro que se atopaba na plaza de Benavente en Madrid, pois era destruído. Un tuit nun tuit Ayuso denunciaba que había que pôr en mans da lei a estes vándalos. E que di Feijóo? Pois que vai facer un cas súas putas maos e levarlle en volandas a Madrid para que o poñan ali, claro que sí. Efectivamente, vamos poñer aquí a nosa barallada. Martín, que noticia queres comentar primeiro? Que te apetece? Empeza ti. Empezo sempre a sí, a ver. Por rapidamente, no tema Portugal, así rapidamente, porque é algo que non podemos comentar moitísimo porque non temos tanto contexto como con outras cousas. Pois en Portugal, depende de en que, pero neste caso, por exemplo, eu nas Azores, pois non é unha realidade que eu non coñeza das Azores. Por lo que sexa día a día non estou moi conectado cas Azores. Complícasenos un pouco. Pero fai pouco foron as eleccións que non sei como se chaman ali, son como as autonómicas, pero claro, ali non hai autonomías. Bueno, son como rexións, así que teñen un pouco algo de autogoberno ali nas Azores, é unha rexión como autónoma. En o resultado, na Asamblea Legislativa que teñen ali nas Azores, pois ocorreu algo similar a que ocorreu en Andalucía cando apareceu Vox por primeira vez nunhas eleccións. Nesa, e a máis unha coincidencia máis incluso en números, o Partido Socialista gobernaba dende 1996 nas Azores con maioría absoluta. En estas últimas eleccións, o PSD, que é o partido mayoritario do centro de dereita, o Partido Socialdemócrata, que a CDS, outros partidos de dereita minoritarios, chegaron a un acordo co Chega. O Chega, que é o partido de ultradereita portuguesa que por primeira vez é decisivo para formar algún goberno en algunha institución de Portugal. A ultradereita é a primeira vez que é decisiva, ainda sendo minoritaria, porque dos 57 escanos que ten a Asamblea, creo que só levou un ou dous, son poucos, pero bueno, podían ser menos tamén, é verdad, tratándose da ultradereita. Sendo 57, a maioría está en 29, se non me equivoco, 28-29, e o PS, Partido Socialista, que anteriormente tiña maioría absoluta, baixou a 25 escanos, que non pode sumar co bloco de esquerda e co Partido Comunista, que é o que suele sumar para facer un goberno. E aí chegou á dereita, e no partido mayoritario da dereita, que é curiosamente de centro, non é un partido de dereitas como tal, pois hubo variedade de opinións sobre se era isto, se era unha cousa así necesaria ou se era discutible, máis que nada. E iso, pouco máis. Unha cousa máis, solo, que me fai moita curiosidade porque ali nas Azores sacou representación un partido que non sacou a nivel estatal, que é o Partido Popular Monárquico. Claro, todos sabemos que Portugal é unha república e este partido pues aboga porque se restableza por Cristiano Rei. Cristiano Rei. Pois eu creo que calquera de ser este partido un partido de goberno,
pois calquera con familia en Portugal poderá acceder ao trono de Portugal, así que Martín, non sei que estar facendo, que non te presentas o rei de Portugal. a si rei de son. Portugal, Sí, claro, efectivamente. obviamente. É que, por favor. E iso era Non me, que pico non me interesa. Non me interesa ser rei de Portugal porque No. habendo o salseo que hai aquí no concello, eu quero Ah. eu quero ficar a cuá, A cuá. porque é que tremendo. A Villarino, o tío se non di, bueno, marcho de aquí, veña. Eu vexo que hai moitas trabas comigo no medio marcho. Se marcha voume por triste, porque despois Jesucito Vázquez non vai ter que falar, a región tampouco vai ter que falar, non sei, pero que o de antes que din que Villarino é escuro e non nos podemos fiar del. No, e a foto tamén. Dame moitas vibes de Esperanza Gracia. Sí. A verdad. Moitas vibes de estome un poquito de mal de ojo que non me gusta. E é que a foto desa noticia é tremenda. Tú non sei se bichos o tipo ca máscara sin gafas, con lentillas debía ser, e cunha cara de tolo que vamos. Some non. Villarino é escuro. Temos voces que dignos que non pode ser de fiar ese home. Eso me non. Ti que pensas, güey, en que queda isto? En que queda Al final isto? terán que chegar. PP e PSOE terán que chegar de alguma forma. Non, alguén dirá, bueno, Rafita, grazas. Bueno, sí, porque Pero- ambos non sei como de a población do concello é proclive a que ambos se entenda, porque hai sitios que sí que pode ser que acepte un goberno de PSOE e PP, sobre todo sitios máis pequenos, que, bueno, ao final, pois, xean outras opinións, tal, pero un concello dunha cidade medianamente grande, pois, non sei eu se ambos partidos arriscarán. O PP pode arriscarse, pode exigir porque nada lle fai dano, como decían hoxe en Twitter, en quizás que lle daba máis representación, ainda facendo o que tiña feito con Jácome. Home, Pero Villarino, que tamén lle subía tal, eu creo que se cede a ter no goberno a xente do PP, eu creo que o PSOE non lle faría tan bo resultado. Non lle daría tan bo resultado. pobre, Villarino acaba sempre mal. A verdade, Villarino Villarino alcalde non é Villarino non é unha posibilidade estaba que- de alcalde en Amoeiro, todo tranquilo, coa súa maioría absoluta. E que ben estaba. Estaba Onde ali se va e meter, dixo, tío? bueno, pues vámonos meter aquí, pero non lle saiu. Gustamos al SEO, e ao final, Non lle saiu unha cousa, non lle saiu unha cousa. en fin, non sei. Que máis tes? Pois temos aquí o tema da que non sei se recentemente enteraches do, bueno, varias polémicas do goberno, unha delas a da vehicularidade do castelán, non sei que, e unha delas é recentemente como que se fixo un comité para pois controlar a desinformación, para loitar contra ela, e todos os medios xa puxeron o grito no ceo. Sí, Venezuela, somos Venezuela, aquí somos Venezuela, Claro, partidos da Somos oposición. Ao parecer era unha presentación do documento que era procedemento de actuación contra a desinformación. E claro, o PP xa estaba recriminando a Europa, dicirlle, oye, Europa, que pasa aquí? Esta xente vai nos controlar todo, por favor, un pouco... Guá. Efectivamente. O choro chegou a Europa e dixo, pues mira, estaban. Pois mira, tranquilos, A verdade, porque gústanos. está na liña do que nós queríamos que fixera o goberno. Así que relaxeivos un pouco, e efectivamente a Comisión Europea, que é o goberno da Unión, apoia o que a iniciativa, porque tamén é algo que promove a propia Unión Europea que fagan os gobernos, que non se trata de controlar, sino de combatir esa desinformación. Non sei como, porque tampouco entrei a noticia tampouco daba moitos máis detalles, solo a noticia que publica a Praza, pois detíñase máis en explicar que tipo de agresións e manipulación informativa había en Galicia. De todos os casos que se teñen registrado pola Unión Europea en todo o continente, bueno, toda a Unión, non é todo o continente, pois había varios casos, 10 deles en Galicia, e algúns deles tiñan que ver Cabo de Galicia, o noso medio concertado favorito, despois da región, e a Televisión de Galicia, que tamén tiñan guardado algún caso, como cando dimitiron dos presentadores por denunciar a manipulación da galega, que é algo que fai tamén Defende a Galega, seguido, retuiteade, bueno. O malo de Defende a Galega é que levan venres en negro reclamando, pero vamos, que o tema cunha maioría absoluta do PP pois non parece estar cerca de solucionarse. Non, é a verdade que non. Non. A ver, nós tiñamos marcado nunha axenda de un fin de... Non te lembras? Sí que te lembras, joder, que
Falamos, ti e eu, sí, non te vas sorprendido que nos pasáranos unha circular e tal e nos reserváramos un fin de en decembro para ir ao noso pazo, o pazo que xa é noso. Ah, sí. Pasar un fin de semana, non te lembras? Así que vamos a facer ali un churrasco e tal e cual. E dous programas de parola tamén íamos gravar. E dous programas de parola ali nun balconciño de puta nai. Pero está xente que non lo quere joder. Que non lo quere joder porque din que, mira, hai unha mudanza que facer, nós temos tal cual, nós temos hai baixelas, hai sábanas que levar e, por favor, nós necesitamos un poquinho de tempo porque isto non se pode permitir. Ai, Dios mío, Franco. E, en fin. Que banda, anda que non terán cosas como para encima. Bueno, e sei que Home, a ver. ainda saliu, que outro día foi o Feijóo triunfar a Espejo Público, un sitio onde alguén como Hostia, non me pispara deso, Espejo Público, referencia. Referencia total. Espejo Público presentaba nestes rótulos míticos de programa en directo que se van actualizando, puña: el milagro gallego en la pandemia COVID. Feijóo, explícanos cómo el milagro gallego que habéis hecho, por qué nos están muriendo 1000 personas más al día en Galicia, por favor. Feijóo, bueno, é que os vellos non chegan tamén por morrer tantos, que dicir, bueno. Dicho que hai carallada. Non entendo como máis palado Padornelo ven a Feijóo como, joder, esta eminencia, este é un fenómeno. Os gallegos, queixanse de vicio, queixanse son normales de todo. Efectivamente. Nos temos a Ayuso, eles queixanse porque teñen aí unha eminencia dentro da xestión. Un fenómeno, un patriarca aí de puta nai. Pois sei que tamén dixo... Sí, di, perdón. Sí, di. No, di. Que sei que outro día foi mandou ali a autonómica a Pazo de Meirás a ver. Dixo, nos llegaron rumores de que habían robado estatuas del mestre Mateo allí en el Palacio de Meirás y mandamos allí la autonómica y bueno, pues al parecer estaba todo en orden. Estaba todo allí, claro. Eso decía. Por aí... Bueno, eso di moitas cosas. Como, bueno, ti como antigo residente nesa pedazo cidade como é Madrid capital mundial, por que fai un cruceiro que non entendín, o mellor é unha súa normalidade, pero na Plaza de Benavente non hai plazas na nosa honra no que por un cruceiro noso que ten que ser na Plaza de Benavente, pregunto. A ver, que Benavente é noso tamén, pero non sei. Pois hai unha zona de Madrid que ten moitas rúas con nomes de sitios galegos, pero en todos en castelán. Quero dicir, hai unha rúa, hai unha calle Ginzo de Limia. En galego, claro, sí, tamén. Que queres? En galego. Hai unha calle Ginzo de Limia, ali no barrio del Pilar de Madrid, creo que é, na zona norte. É como se di? Como se di, si non, claro, efectivamente. Hombre. Que ben mantén o tipo Martín cando quede, Como se di, cabrón? Claro. Como se di? A ver. Como se di? A ver, dime. Ginzo. Padornelo para fora é Ginzo. Punto. Xa está. Inda que che coste entendelo. Pois, aparte de eso, eu teño que dicir que sei que praza é. Estuve nela varias veces e non me fixei nunca que había un cruceiro. Se pasei algunha vez por aí, ni puta idea, non sei onde. É que claro, esa creo que si é onde está o Calderón e tal, esa está ao lado da Praza del Sol. Está pouco máis arriba. Pois entón a mellor sí que pasamos por aí. Eu creo que sí. Pasamos. E aparte de eso, que ali eu non me fijei, claro, igual é que tú eres gallego e vas a unha ciudad, estás acostumbrado a que hai un cruceiro suelto por aí. Lluvia e cruceiros por todos os lados, entón claro, ves un cruceiro e non lo adviertes, non dices, es que non lo he advertido, el crucero no ha sido advertido. Sin embargo, ves una mezquita y dices, ¿qué es esto que yo no conozco una mezquita? Los putos moros, tú, que nos invaden. Pues efectivamente non me din conta do cruceiro. Bueno, que fai Feijóo? Pues madrileños que venís aquí a tomaros unas tapitas a San Senso e tal, pues mira, vou facer un cruceiro de mármore, vou non facer eu de puta nai e volo levo aí xunto con 20 respiradores que nos fan moita falta a nós, pero eso, vou volo dar para que vos quero. Efectivamente, como ofrenda a xente de Madrid que realmente nos sostén a nós. Efectivamente, que é verdad. Facíame gracia remarcarlo porque é un pouco surrealista, pero oye. Algo máis por aquí? E, home, non rompáis los cruceros, hombre, non rompáis los cruceros, vándalos, que sois unos vándalos que os damos los cruceros e los andáis a romper. Non hagáis eso. Moi ben, moitísimas gracias, Martín.
Eso era. Non darlos a romper aí, por favor. A verdad que non sei que fixese Non darlos a ver romper co los cruceros. aí. Además que sí que era bonito. Eu vino na foto que vi non era feo. Non te hai crucero feo, No te hai crucero feo. Aparte de eso, claro, te estoy diciendo que con crucero yo me está esperando a ver si metieron un MSC cruceros allí en la Plaza del Sol. Non. por lo que se Diba, como molaría facer un de parola así? De que puta rabia. Ai, Todo con pois sí, castellanismos. Bueno, pois xa metemos algo Pois sí, sin pois darnos conta tamén. Algo máis, se non pasamos a túa sección no que canta un galo. Ah, no, pues no, por mencionar que se me ve ahora a cabeza, xa que era o aniversario. Se hai algo que celebrar do Prestige. Vexo-me a cabeza bueno, non era un fío, pero se máis mítico debate que se crea en Twitter de ei, cal é o teu recordo? O teu primeiro recordo así, o gran acontecemento. Cal é o teu? Cal é o teu, Iván? O meu primeiro recordo. O meu Dun acontecemento, así, a nivel acontecemento en plan, hostia, cona, amárrate aí. O meu está este o 11S, seguramente. O 11S nin conta me din, eso estou seguro de que non. Estes deben ser os primeiros meus. Vamos a ver, eu de pequeno non me enteraba de nada, eu non miraba noticias, non miraba Un nada. supermartes, o mellor foi un supermartes. Pode ser que fose un se fixo meter de supermartes. Dios, tía, este programa, cuidado. Seguramente vía o supermartes e o Gran Prix e tal, pero se falamos de... Como seguramente? No, o supermartes sabía que ver. Sí, Non é seguramente o supermartes. No, sí. Supermartes se ve. Pero aparte de eso, se falamos de eran acontecementos en plan políticos ou históricos, Sí, grandes que dis tú. pois eu creo que o que máis lucidamente recordo de eu dicir de velo de cerca máis foi a miña nai vendo as eleccións do 2008. Mira que tarde xa. E dicindo, vamos, Zapa. E eu vendo como estaba subindo aí o PSOE, non sei que bueno, tampouco gañou por tanto, pero gañou o Zapatero. E é das primeiras cousas que eu recordo claramente É que a ver, eras un neno. de fixarme. Ti disfrutaches da tua infancia sen deixar que ningún tipo de acontecemento E que en perturbase eventos esa... históricos ahora, bueno, se nos poñemos a mirar cando eu tiña 7 anos que pasaba, pois igual sí que me acordo de algún, pero que me marca esa cabeza. cabeza. Que teñas tú, claro. E recordos de pequeno, un que teño moi claro cando me levou miña nai ao colegio por primeira vez. Que era aí no Vives. Eu teño tamén. E acórdome de que eu chegara tarde. Soltáronos nunha aula e puxaron veña a pizarra e a facer o gilipollas. Sí, a cousa é que eu cheguei e a miña nai levoume polo lado esquerdo do Vives, que é onde está todo o patio. E eu vi ao parque ca arena e dixen, eu quero ir ao parque. E dime, pero tú tens que coñecer os teus compañeros, tens que... Que lle polo os compañeros, eu quero... Tens que ir á clase, non sei que, os compañeros, hai un tobogán, aí non o ver, mamá, que hai un tobogán. Subimos por arriba e claro, non sei por onde me levou, porque a entrada era outra, pero bueno. E ali fomos e eu recordo a unha canta xente, creo que teño un par de caras, pero e recordo a cocinita. A cocinita que estaba ali na... Vos recordos. O primeiro día da nosa historia, efectivamente. O de Parola comezouse a facer aí. Sí, bueno, nesa cociña. Ti ahora mesmo non te teño na cabeza nese momento. Eu tampouco. Eu teño unha cara. Ese día só teño unha cara. E non a vas dicir, igual que eu tampouco. Por non meter a vou xente dicir aquí. porque, bueno, a persona que a día de hoxe xa non temos ningún tipo de contacto. Efectivamente. Bueno. Pues igual que a miña. Bueno, non pasa nada. 23 minutos, se non queres comentar nada máis, vamos ca tua sección, Martín. Imos xogar E recorda unha cousa que sempre está altísima, baixa un pouquiño, que é unha sí, o tope, verdade, o tope, perdón, sintonía que algún sordo forte. si que deixei xa. Vale, o tope xa o poño. Veña, pois vamos alá. Ti sabrás por que ou non, a sección do noso Martín Sorga. E logo. Bueno, Martín, pois sí. Que traes por aí? Un día máis, dubsteps en copyright, Sí. que o noso vídeo a xente lo podía disfrutar, como é debido. Eu traio xoguiño habitual, a xente xa o coñece. Ajá. Quero que Iván acerte do sitio, basicamente dolle poboacións e el ten que acertar a provincia. Así, sinxeliño. Hoxe, traio 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 6. Hai provincias que repiten e outras non. Vale? Remarcocho porque
suele pasárseche o asunto, tes un bolígrafo, tes un lápiz, podes anotar para ir descartando e así, Hai provincias que se repiten e outras non. Hai provincias que repiten e outras ten unha e grazas. Pero tú daste conta Porque- de que eso como non me dicir nada. Bueno, cousiñas. A ver, Por vale. a primeira. A ver, primeira. Cantas hai, Imos a perdón, unha que a cantas hai? min... Hai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai Bueno, 6. 6. Hai 6 provincias que teñen 2 e outras só unha. Vale. Entón, o que fai falta? Fai moitísima falta. Día 2 imos á Esperanza. Esperanza. Imos ali a Santiña, o sea, que tan Santiña, terá Santiña, digo, unha capela polo menos terá. Imos ali prenderlle unha veliña. Esperanza. Esperanza, eso está... Uh -huh. Eso está en Pontevedra. Esperanza está en Pontevedra. Sí. Hai esperanza en Pontevedra, pero esperanza a nivel, claro, esperanza como tal, pero a esperanza por riba de Ferrol, así que non. Vale, A verdade que vale. non. Está en La Coruña. Moi ben, pero non a perdas. Aquí Vale. non a perdas. No. Que ainda se remonta isto. Vou te levar a Triabá. Triabá. Sí, que é un nombre super guai, Triabá, verdad? Entra bastante ben. Tamén haberá esperanza en Triabá, quero pensar. Triabá. E aquí che sona. Claro, Triabá. Joder, que bueno, Alberti, nunca vou ter un... Xogo de, un día, a miña sección, un día tela que facer tú. Vale. Vi. Tú a miña, si queres. Bueno, vale, sí. Triabá. Triabá. Lugo. Triabá está en Lugo. Ti crees que está en Lugo? Pois sí, é verdade, tens bastante razón. Triabá está en Lugo. Sí. Está Hostia. pouquiño máis arriba de Lugo cidade. Sí, moi ben. Aí bastante fino, 20 na praza. Moi ben. Agora, Triabá con, de Lugo. con B e A e til. No. Triabá, sí, como sona, con B. Triabá. Moito bonito, moito bonito. Ajá. Pois, se che parece, imos a Recemel. Recemel. Imos a Recemel. É que, que ricos en toponimia, Sí. Que maravilla de sitio. Galicia me gusta a mí con sus cruceros. A ver, onde é Recemel? Recemel en Pontevedra. Contame. En Pontevedra? En Pontevedra. A primeira non foi Pontevedra, pero esta crees que acertas, sendo Pontevedra. Bueno, non, a verdade é que non. Joder. Unha pequena localidade cerca das Pontes de García Rodríguez. O Lugo. Ya Coruña, outra vez. Ah, Coruña. Por antes Pontes, sí, efectivamente. Sí, perdón. Así que, bueno, xa tes... Bueno, Unha. non debería decirche nada, pero en Coruña xa houbo dúas. Entón, bueno, eso, eu deixo aí. Se che parece ben, imos a Castelaus. Castelaus. Non a Castelao, pero a Castelaus. Hai que ir, un día hai que ir a Castelaus, a ver que se encontra un ali. Castelaus está... Castelaus. Castelaus, sí. Se Google non minte, porque pode ser que minta, pero en principio Castelaus. Pontevedra. Está o tío con Pontevedra, Non, home, non. Sabes onde é Xinzo? Pois é bastante cerca. Vale, home. Bastante cerca. Bueno, podes remontar. A verdade é que podes remontar. Sí, teño que acertar as dúas. Levas unha acertada. As dúas que quedan esas acertas. O tronfo é teu. O tronfo é meu. Entón, imos a Tragove. Tragove. Esta é complicado. Tragove. Pontevedra. Moi ben. Moi orgulloso porque vas perfeccionando a técnica a hora de De apalpar. Sí, efectivamente. Pois imos a última. Veña. Imos a última. Non estamos noutro lugar diferente a Dacón. Dacón. Que non Lacón. Dacón, con D. Como sona? Que... Dacón. A ver. Dacón e podes facer cálculos vendo cales van xa. É que ao final son un blando e quero que gane sempre. Pero bueno, se faz uns calculiños, se oteas un pouco como foi o asunto ata o de agora,
Sabes que en vez de apuntar as provincias, apuntei primeiro a provincia e despois todos os nomes dos povos, como se me servisen para algo. Bueno, está ben. Oye, Pois, verdade que... Ourense. Pois moi ben, claro que sí. Ourense, efectivamente, está antes de Carballiño. Sí. Moi ben. Bueno, pois non sei, aprobei e tampouco moita pista non me diches, Probaches? No, é que ti dixéchesme usted sea duro conmigo. Efectivamente, eu non teño merci. Xa está, tama aí. Un 5 Pois sen moi ben, estudar, campeón. Xa levas moitísimos aprobados, teño que dar máis mascarillas cirúrxicas que a hostia bendita. Pero se xa non valen... Pero bueno, non valen, pero eu douche esas. A ti apáñate. Apáñate o que queiras, efectivamente. Apáñate. Que día máis malo quedou, Joder. A verdade que non me gusta nada, Non me gusta nada, está o día horrible. Sí. Bueno, pois está o día para recomendar. Para quedar na casa e consumir, cousiñas en galego. Antes de recomendar, vou facer unha cousa Vale, que que, queres? que quero resarcirme, porque outro día non o Vale. expliquei ben, xa non nos biches fai 2 programas, ou xa É sabes certo, a é que me certo, é certo. que me Que refiro. quería cho comentar para subilo xa. Vale. É verdad, sí. Pois aproveitando que estamos moi ben de tempo, vamos 30 minutos, foi un concurso Moi bien. rápido, pois vou aproveitar para decir que xa o dixen, se alguén nos escoita atentamente, pois xa dirá, estes non nos subiron no Twitter, eu quería decir non sei que, pero Estes son parvos, pero isto xa o escoitei eu 14 veces. Pois unha vez máis, Unha pero vez esta máis. vez super clara. efectivamente. Sí. A cousa é nós somos parte, vostedes supostamente, creo que sí. Tratando de... Existe unha maravillosa comunidade no Twitter en galego. Si ou non, Martín? Eso é certo. Unha Eso comunidade- explícallo a xente. Unha Dillo aí, comunidade sí, que medra, que é verdade que podría ser ben máis grande do que é, pero medra, eu creo que hai máis do que nos queremos. É que eu creo que hai moita xente que, bueno, pois como que se fai un me gusta así de vez en cando, é que hai un retweet aí, di, hostia, Sí, bueno, que hai unha certa interacción que diste, interacción, home, pues mira esta persoa, mira esta. Mira o que fai, mira o que fai. Mira o Pois, que fai, o que mira. queremos é que vai estar todo indicado arriba no tweet, pero para que o vexades. Co cancelo, eu quero estar de parola con, quero que digades con quen vos gustaría a vos, pois eso, estar de parola un ratiño ou coñecer ou saber máis de, por exemplo, de Ola Xon Mario, que estou seguro que todo o mundo quere saber máis de Ola Xon Mario, ou de Prado Rúa, ou de Martín Sorga, ou de quen Martín sexa. Ou de quen sexa. De quen digades, esta persoa fai algo que a min pois gústame. Unha persoa que de repente sube uns dibuixos e digo, hostia, están de puta nai. Parece que me cae ben, por igual subes dibuixos e parece unha persoa asquerosa, pero Uns dibuixos de puta nai, pero un puto nazi, sabes? eu Bueno, estaría pero eso, descúbrelo estando de parola. efectivamente. Se ao eu final a estaría- persoa tal, efectivamente. Eu estaría de parola con e xa non lo decides, de paso, pois así xa nos coñecemos un pouco máis todos, queridos compañeiros. Eso. E ata aquí, creo Moi que ben, xa me moi ben expliquei mellor que outro día. Moi ben explicado, sí señor. Xa está, xa me resarcín. E agora Moi ben explicado. podemos ir perfectamente neste maravilloso día de domingo outonal Domingo de merda. a recomendar, como sempre, consumo de galego. Baixo receta de aquí dos de Baixo parola. receta. Así que imos alá co franquismo galego. Oye, Martín, queres que comece eu? Sí, hoxe comezas ti todo, porque é así. Por que? Porque tocou, non? Porque tocou, sí. Pois efectivamente, hoxe eu veño de recomendar a dúas youtubers. Dos youtubers que ademais concursan, creo, se non me equivoco, al menos unha delas, en youtubeiros ou youtubeiras, están nesa votación hai unha mosca toca huevos aí aquí. Está na votación do premio do público. O que eu non sabía que Estás ti tamén, anota. polo que sexa non, porque había Polo que sexa. había que inscribirse e eu non o sabía, pensaba, esta xente collera así vídeos unha selección super guai e por aos para que o público o bate. Por non.
Hai que meterse voluntariamente nese premio público, non o fixen en representación de Parola, e así estamos fora. Pero bueno, Non pasa nada. Tampouco como imos gañar gañaríamos de sobrados, entón non. Estaba tampouco, feo. efectivamente. Non hai Estaba que sobrarse, xa imos gañar polo menos outras 3 categorías, así que tampouco... Non. Bueno, aparte de flipacións, dúas youtubers que máis colaboraron fai pouco, que se chaman Prado Rúa, de contido moi variado, que outro día ven vídeos dela sobre a nenofobia, sobre recetas, sobre si Castelao de era todo. actor ou non era actor, ou que carallo, un contido ben variado. A máis de TikToker tamén, como tamén se meteu o Mario, o Son Mario. É como nós, cuidado, É como nós, eso iba a decir, como nós, como en todos os lados de guión baixo parola. De guión baixo parola. Super graciosos, Super. O vídeo inaugural eu creo que non pode ser mellor, eu creo. É unha obra daqui do meu compañeiro. Queda feo que diga eu porque saio eu, pero bueno. Sí, sublime, a verdade que é sublime. Sublime. E a parte de Prado do Rúa, moi recomendable. Tamén cousas rarís ASMR. Rarir, mas ASMR. Mas ASMR. E que fai ASMR en Galician. E vamos, que vos suscribades e que arvexades. Sobre todo se vos gusta o ASMR, o contido así variadísimo que ten Prado Rúa, pois, ala. Meterse aí Que de Ourense, non? Se non me Pois equivoco. eu creo que sí. De Ourense sempre un plus. Sempre un A plus, xente de Ourense que xente boa. Que Efectivamente. fai muchísimas cousas. efectivamente. E eu que che traio? Pois nós como somos pobres rapaciños, que somos tontitos, somos de letras, Sí. somos tontitos, e nos teñenos que dar as cousiñas masticadas, eu traio unha bioquímica. Unha bioquímica que como... non sei se Unha dixen, persoa, unha muller bioquímica, non? Unha muller bioquímica, claro, unha rapaza bioquímica, que non sei se o dixen xa no clip que subirei a Twitter ou non, porque o mellor pasaráseme, non sei. Que, pois, recentemente descubriunos a nós, Recomendounos. nós, ou eu en particular, descubrí na ela tamén, e é unha rapaza que fai vídeos sobre bioquímica. A día de hoxe ten un vídeo subido a YouTube, Ajá. que a verdade, para non ter nin puta idea, ser a persona máis trenca en canto a ciencias se refire, pois resultou bastante entretido, e pois é Carmela Cela, que non dixen o nome, é Carmela Cela, bueno, xa deixarei por aquí o perfil de Twitter e en YouTube é Carmela Cela, e Carmela, pois, pode facer máis vídeos, que ao mellor dixeches, bueno, vou facer un vídeo porque me apeteceu e non fago máis, pode ser, pero eu recomendo igual, e vedes o vídeo 500 veces, e xa está. Listo. O que traemos, está listo. Tens algo máis que contar? Oxe, exprimos ben o tempo, oxe. Sí, canto levamos? A verdade, nin puta idea. Pois Nunca me fixo a hora que 37 empezamos, minutos. 37 minutos, bueno. O outro día deuseme a min por encher minutos, non ten ninguna anécdota a ti que contar. Non che pasou nada. Unha anécdota. Recentemente que digas... Pois que a Hostia. xente do seguro funciona fantásticamente, porque aquí pois por unha cousa veciñal das tuberías, pois levantouse o parqué e levo esta semana toda fora da casa porque estuveron aquí arreglando. Bueno, realmente foron 2 días ou tal, pero estuve fora entre para arreglar e tal. Que funcionaron moi ben. Pois quero O seguro, ben. Quero yo recoñecer que quedou o pasillo e parece unha casa nova isto. E cale o seguro, No, quieto, no. No, seguro, creo que o veciñal do edificio, entón tampouco sí, efectivamente. Pois xa está. Pero que moi ben. Vamos facer publicidade. E ti como estás? Eu ben, Aparte de que o pasillo este ben, onte comprei unhas mallas estás? para ir correr. as mallas para ir correr. Para É ir verdade que todo- ahora estás todo bastante guacho. enchufado. Claro, que ao final... Eu quero saber de ti, como estás anímicamente, Eu que ben. Feijóo é unha persona mala que nos ten encerrados na casa cando o virus non existe. Teño ganas E a de que baixe un pouco isto para que tú e eu, en previas navidades, podamos ir dar un paseo por aí. Un Aí paseo, que por está exemplo, ben, sí. a un A sitiño, verdade que precisas un pouco. ou por exemplo a Caldas de Reis ou a A Monforte Caldas de Lemos. Reis, a min encántame. A min. Si fomos A Pazos de Borbén. a A Pazos de Borbén tamén Quisquerquensis tamén, pues, a Pazos de Borbén tamén no. podemos ir, efectivamente. Eso. Non sei quen vai a Pazos de Borbén, pero eu iría. Quizás Eu podíamos ir ao Castelo Soutomaior, que está ao lado bastante ben millor, pero bueno. Tamén. Bueno, Martín, pois ala, Pois sí, ata aquí, non? ximos. Sí. Por min, eu, Chapamos, non? sinamos, pim. Está guai. Este 7º programa gustouche. Outro día xogamos en Sí. a Among Us co Reis Bas, o noso compañeiro que fai directos, e a verdad que eu pasei moi ben matándote. Matándote. Sí, a verdade, Iván, bueno, solo me vi a mí, matoume a min 114 veces. Máis ou menos. E nada. Pois así é como se entretén a xente nestes días
difíciles, complicados. Pero a xente, aguantade aí fortes, aguantade. Non te rías porque senón perde forza o meu superdiscurso. Veña, marchamos pero de nada, aquí. que era a tomar polo cu, que xa son horas. Efectivamente. Eso se resume. Ata aquí un episodio máis de Parola e vémonos na seguinte semana ou cando sexa, que tamén podes esperar un pouco ou que. Sí, menos exigencias que a ver se... Veña, Veña. ata o vindeiro programa. Eica logo. Vaya, me vai corte máis tonto fixaches aí. É que cortouse esta mierda.